Onde mora a ternura, onde a chuva me alaga, onde a água mole perfura a dura pedra da mágoa. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Eu tenho tempo do mundo, tenho mundo afora. Quando o carinho acontece, quando a garoa é macia e se cura e se esquece a dor num canto vazio. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Eu tenho tempo do mundo, tenho mundo afora. Eu tenho tempo do mundo, tenho mundo afora. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora, onde a alma se lava. Eu recoméndovos o libro dos Mangatoxos, de Anxo Fariña. Recomendo este libro porque é unha saga de aventuras moi entretida e consta de catro libros de historias moi variadas. Quero recomendar este libro titulado Das cousas de Ramón Lamote. E o autor é Paco Martín. Eu quero recomendar este libro porque ten moitas historias interesantes e a min gustoume moito. Ola, chámome Nuno e recomendo o libro do Misterio das Badaladas á xente que lle gusta os libros de misterio. É un libro moi interesante de Xavier Docampo. Bos días, eu quérovos recomendar o cómic de título Longueirón, que gustoume moito porque ao non ter bocadillos podes imaxinar o que din os persoaxes. É un bo cómic para pasar o rato. Eu tenho tempo do mundo, tenho mundo afora. Quando me lembro de tudo, quando me visto de nada e me chove, descubro quanto você me esperava. Eu tenho tempo do mundo. Chámome Jennifer e vou recomendar o libro O novo diario dun xove maniático é de Aidan Macfarlane e Anne Macpherson. Gústame e quero recomendalo porque paréceme moi entretido e interesante. E trata sobre a vida dun adolescente que ten problemas cos medicamentos. Eu tenho tempo do mundo, tenho mundo afora. Eu tenho tempo do mundo, tenho mundo afora. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Ola, chámome Víctor e vou recomendar o cómic Asterix e Obelix nos Xogos Olímpicos, onde Asterix idea un plan para gañalos que me parece moi interesante. Chámome Javier Iglesias e quería recomendarvos un libro dos Megatosos titulado A espada de Esmeralda, de Anxo Fariña, que trata duns nenos que sufriron unha mutación no laboratorio e que viaxarán no tempo para intentar rescatar unha espada que uns homes roubaron. Ola, chámome Cristina, vou recomendar o conto de Fausto Méndez Emalvar chamado No nome da amada morta, porque é un conto de intriga e é moi interesante. Ola, chámome Cristian e quérovos recomendar este libro que se titula Das novas cousas de Ramón Lamote, porque é un libro moi divertido e cada capítulo é mellor que o anterior. Onde mora a ternura, onde a chuva me alaga, onde a água mole perfura a dura pedra da mágoa. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Eu. Ola, chámome Joana e vou recomendar o cómic O Castelo Regadeira de Norberto para as persoas que teñan sentido do humor, porque ten viñetas moi graciosas. Mundo afora, quando o carinho acontece, quando a garoa é macia e se cura e se esquece a dor num canto vazio. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Eu tenho tempo do Chámome Miguel e quero recomendarvos o libro Cando petan na porta pola noite, de Xavier P. Docampo. Este libro gustoume moito porque conta catro historias distintas de medo e aventuras terroríficas. Fora, onde a alma se lava, aonde o corpo me leva, onde a calma se espalha, onde o porto me espelha. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Eu tenho tempo do mundo. Vou falar dun libro de Agustín Fernández Paz titulado Contos por palabras. Ese libro trata de diversas historias sacadas dun xornal, como por exemplo dun unicornio que quere buscar parexa ou a dunha humana e un mago que queren ter un fillo. Gustaríame recomendar este libro porque en poucas páxinas conta moitas historias e ademais porque está escrito por un dos meus escritores favoritos de literatura galega. Chámome Sergio e quero recomendar o libro O misterio das badaladas, do escritor Xavier P. Docampo. Quero recomendalo porque ten moito misterio. Cando empezas a leelo non podes parar. Chámome Lucía Vázquez e vou recomendar o cómic Nómades porque trata de varias historias curtas que ten que vivir a xente en diferentes países. Chámome Brenda Pedreira e vou a recomendarvos un libro, Cando petan na porta pola noite, de Xavier Docampo, no que se contan catro historias de medo que se contan a carón do lume antes de durmir. Boa noite.